Vamos a continuar, como vedes no título, a pola mega de pedra. Poño porque no último día empecé, fixen os primeiros tries ca mega de pedra. E vedes que só me falta un núcleo por activar nunha das illas e levo xa máis de 10 horas. Sale 75% completado, o sea, un porcentaje bastante alto, me parece. É verdad que o último día estuve conseguindo moitas destas melloras que dan cando vas resolvendo certos puzzles, e quizás foi por eso polo que subín bastante o porcentaxe. Ahora ben, levo xa 26 minutos de stream de pura leria. Non sei canto vou botar con este boss, pero a ver, sei que a mellor sona ao que xa dixen cos anteriores, pero o que vin, polo que vin que facía é dos chungos, É verdad que o meu daño tamén aumentou bastante. Merda, saltei moi mal. Merda. Este bicho xa non me acordaba del, e deso tampouco me acordaba, e xa me matou. Vale, aquí hai moito que mellorar. O bicho este que se desplaza dun lado ao outro moi rápido, creo que a mellor forma de esquivalo é usando isto. Pero teño claro, O problema é que cando uso esta flecha e xa gastei o salto no aire ou me queda moi alto, o problema é que podo caer e comerme dano, pero bueno. Boas, brasileiro, non dicías que andabas por aí fora? Non, é a primeira morte. É a primeira morte porque ainda empecé a xogar agora. Levo casi media hora de leria. Vale, pois vamos alá co segundo try de hoxe. Merda, xa fixe mal a primeira evasiva. Bueno, xa me dou o bicho dúas veces. Bueno. É verdad que a nube tamén a podo aproveitar para fazer isto. Anda que non teño que mellorar, Anda que non teño que mellorar. E que ataque hacia abaixo non fai daño sempre. Vale. Teño moito que mellorar neste combate, contra este boss. Teño moito que mellorar. Pero bueno, en resumen xa se ve, polo menos antes de que entren en Rage, xa se ve o que fai. No, ningún boss. Eso xa o comentei de feito no stream anterior. Ningún boss deste xogo ten o sea, fai daño por contacto. Ningún boss. De feito, xa o comentei o último stream porque dixen algún boss menos mal. Bueno, o primeiro, non sei, minto, no primeiro non sei se facía daño por contacto. Creo que no. Pero había elementos, non sei se era que tiñan as patas, xa non me acordo como era o primeiro boss. O primeiro boss, a ver, pode haber partes do boss que sí que fagan dano. Pero, o sea, sempre son elementos, digamos, claros. O corpo en sí ou cousas así non suele facer dano. De todos os que me enfrentei, non sei se houve al menos un que a mellor sí, pero o resto non. O resto podes estar encima e facéndolle full dano. De feito, precisamente se houve. Creo que o primeiro sí que facía daño, porque creo que cando facía este ataque, como este ataque move o bicho para diante, a veces me podía acabar danando por culpa deso, pero non estou seguro ahora se era o primeiro ou era outro. Pero houve un boss en concreto que se non fora por eso dificultábase moito o enfrentamento,
Ai, o ataque da nube fai dano. Hostia, a pedra. Madre que parió. Merda, vedes o que fa saca nube? Mira, non me chojo a dar. Hostia, que bueno, acabo de darme conta dun detalle. Acabo de dar conta dun detalle buenísimo. Pero non me vai salir. Ai, que cagada, Manolo. Vedes que son malísimo. Me poño nervioso. Póñome nervioso, tío. Póñome nervioso. Vale, está un modo en Rage. Hostia, está novo, está novo. Merda, non debín saltar. Pois iba ben agora, Quenteime e iba ben. Sí, a onda fai dano. É que me dei conta agora, bueno, ti supoño que xa tamén o vistes. O que pasa é que non é tan fácil de colocar. Porque a nube sí que para se toca en contacto co vos. É que podo facer isto, cando caigo así non lle fago dano, pero se aterrizo no suelo é xusto, hostia, é verdad, co ataque cargado, que me olvido sempre das cousas. Olvidábame do ataque cargado, ¿no? Pero bueno, o ataque cargado pode valer a pena, pero non sempre. O dito, facer isto no aire podelle facer moitísimo dano, porque houve un boss que a base de spamear ese ataque baixabas a vida rapidísimo. O caso é que isto tes yo que facer ca nube. E a nube xa vedes o que pasa con ela. Merda. E máis, o problema é cando fai este bicho que el marcha. Ahora houve moito tempo que non lle estuve pegando, porque estaba intentando facer ya liada esta. E doume, que mangos son, tío. Son moi malo, Merda, é que se me acaba a nube. Vedes o que lle fixen, non? O caso é que non me sale sempre. As pedras dos huevos. Merda! O sea, estarme... A ti non está no curro, carallo. Boa, Xulio. Hostia, esta música leva sonando xa... Levamos 6 streams do xogo e todos os boss teñen esta música. Xa se falou, de feito. Si, isto comentou no Thrummaster outro día. Que para os bosses da nave, cando vas ca nave esta, sí que é unha música diferente. Pero bueno, hai moitas cousas a mellorar neste xogo, pero igual que lle dixen outro día ao Thrummaster, non podes esperar un Hollow Knight de cada Metroidvania indie que vos atopedes, o sea, no. Sí, o ideal, sí. O
O ideal sería... Merda, xa me olvidaba deste. Sabía que me iba a dar porque me puxe nervioso. Pues nada. Xa perdín o concentramento. Xa perdín aquí. Aturrulleime claramente. Vamos a centrarnos, porque quería probar esto, pero non vale a pena, o ataque cargado non vale a pena. Hostia, non pensei que me fuese a dar, Merda. Putas pedras. Oh, non me fixo o suelo, que cabrón. Por que non atraveso o boss? Oh. Teño moito que mellorar, A ver, está claro que non vai ser... O sea, que o acabo vencendo, pero estou manqueando moito, Merda. É que aquí a este boss... Eu creo que xa o poñen adrede no aire, porque senón facerlle o ataque este está moi chetado, É que non lle fai dano no aire o... Merda. Merda. Merda, esto antes non me comía ningún. Ai, que manco, tío. Nah, aquí quenteime. A quen lle sacaba media vida dun ataque. O que pasa que a nube, claro, normalmente xenéroa desde onde estou e xa desaparece enseguida. E claro, se non podo facer este ataque, xa non lle pillo. Entonces, se ese ataque yo pudera facer 2 veces, iba a lle quitar bastante. En plan, facer así, que non é fácil, porque ao pulsar o A baixache da plataforma, tío. Ao pulsar A, facer, non é tan, o sea, non podes facer rápido, porque ademais non me sale sempre. A ver, eu igual é porque uso o stick en vez de... Nah. Joder, con mi mes. Ai, que yo estou dando a flecha. Ai, mi man, que manco, tío. Cábame de facer 3 veces cas pedras, tío. É que non teño perdón de Dios, tío. É que agora estáme facendo moito daño con poucos ataques. Ai, que pena aí. É que o das pedras é moi random, O das pedras é moi random, A veces é fácil de esquivar e outras veces, hostias. Merda, aquí xa me puxe. Ola. Este ataque sempre o esquivaba e agora como sempre, tío. É que quero aproveitar para usar as flechas
Pero líome cos tipos de munición, tío. É que me... Buah, dame rabia eso. Teño que mellorar moito aí a gestión. Teño moito que mellorar aí. Nunca pillo a nube. Nah. Que as pedras, non sei se siguen un patrón en base donde eu me coloque, pero que hai agora sempre se poñen jodida, Casi me da esa pedra. ¡Ahí está! Bueno, está haciendo exclamación. ¿Terá segunda fase? Uy. Daba la sensación de que iba a tener segunda fase. Daba la sensación de que iba a tener segunda fase. Que pensé que me iba a quedar a un toque de morrer. Antes de... O sea, que se me iba... de feito, acabouse a munición de a última flecha, Xa, a verdad que sí, a verdad... A ver, ao final... A ver, hai unha tónica común a todos os bosses deste xogo. Que a verdad é que unha vez lle pillas o truco, son bastante fáciles. Digo bastante, pero... A min logo me descoordinan. É dicir, a veces tócame, fanme dano e xa me descoordinan e xa digo, nada, este try, olvídate. Pero este boss en concreto, sí que hai ataques que unha vez que sabes ben como van, se poden esquivar, e vas bastante sobrado para o que é o fase final. Pero bueno, tamén algo que dixen a última vez, os aumentos de dano que fun tendo notanse moito. Os aumentos de dano que tuven o sea, en base ao progreso do xogo, tanto os que comprei como 2 ou 3 melloras que me deron, pois eso. Non sei se desbloquea algún nivel máis difícil despois desto. A mellor sí, porque é típico dos Metroidvania que desbloquees unha dificultad ou incluso de moitos xogos. Eso sí, ao vencer a este boss, eu pensei que os seres transformados en pedra iban recuperarse. Pero no. A ver se hai algo aquí que... Ah, mira, a peza da nave que me faltaba. Motor da nave. Podes intercambiar por unha nave mellorada en Ciudad Celeste. E aquí xusto un portal. Qué conveniente. Vale, está claro que esta mellora da nave me vai permitir ir a última illa. Teño clarísimo. Teño clarísimo. Cantos cartos teño? Bueno, os cartos non os vou gastar aínda. Igual agora sí, pero antes vou... Ah, bueno, imos ler o buzón. A ver que nos di este antes. Salvar o mundo requere moito traballo. É todo un milagre que non perdera ni un ápice de humildade. Xa. Hola, Ico. Conseguín chegar á illa das cinzas. A illa cinzas. A contaminación desta illa fai que as criaturas pequenas muten en bestias gigantescas.
E así naceron as tres grandes bestas. Vou esperar a que chegues para explorar o máis, pero paseime pola tenda de regalos para comprarche un recordo. Espero que che guste. Vale. O sea que a contaminación, iso lémbrame tamén algo da saga Metroid. Feito pasa, por exemplo, na Metroid Prime 2. Vale, Ico, mira que estatua encontrei. A que é realista. Estaba pensando en colocala no meu barco como mascarón de proa. Creo que non lle iría mal un pouco de decoración. O sea, este tío é que... Madre mía. En fin. A ver en que se me convierte a nave ahora, cando lle poña un motor. Aí está. Vaya. Anda. Encontraches pezas de nave suficientes. Esta aeronave é moi especial porque podes teletransportarse en distancias cortas. Solo tens que manter pulsado o botón de esquivar, mover a aeronave hacia donde queiras e soltalo para teletransportarte. Por desgracia xa non podo mellorar máis a túa nave, pero si encontras máis pezas da nave Traimas, que chas compro encantado. Bueno, ahora parece que se move un pelín máis rápido. Ahora parece... Hombre, Trumaster, buenas. What's up, baby? Que dice aí? En que idioma falas hoxe? Bueno, na capacidade ofensiva diría que é exactamente igual. Pensé que iba a aumentar de tamaño, non sei por qué. Ahora como parece como máis reforzada, pero bueno. O botón de esquivar, me dicía. Ostras. Madre mía. Ah, claro. Ahora con esta habilidad puedo esquivar los láseres. Aí está a ira das cintas, o hogar das tres grandes bestas. Son as criaturas máis perigosas e malvadas de todas as illas. Eu son da opinión de conectar todas as illas. Eu son da opinión de que conectar todas as illas é imposible, porque as tres grandes bestas xamais o permitirán. Con islas cinzas desconectadas do resto, pueden prosperar e crecer, pasando de ser bestas pequeñiñas a grandes terradores. Bueno, esto xa sei que o lín un día, pero bueno. Pero que baixón, a verdade, como que te das conta de que estás perseguindo un objetivo imposible. En fin, bueno, posible, veremos. Hai outro boss aquí, verdad? Intruso detectado, iniciar exterminio. Unidade de defensa. Ui, teño que usar a nova habilidade. Oh my god. Vou morrer moitas veces aquí, Vou morrer moitas veces. Vou morrer moitas veces. Presinto. Ai, cabrón, ai, cabrón, ai, cabrón. No. Bueno, é verdad que solo teño que manter pulsado o botón de disparar. Oh shit, man. A ver, sempre digo así e despois non é tan pa tanto, pero... Wow. Wow. Familiarizarse con esto. Mira, estou... Deixo atrás a cámara do xogo, isto. Deixo atrás a cámara do xogo, mira. Deixo atrás a cámara do xogo, lol. A ver, vasme saltar. Esto no podo saltar. Xa caguei. ¡Ah! ¡No! Que me equivoco. Nah, tío. F primerizo, ¿qué es?
Como? Que significa ese tipo de F? Non entendo. Ahora perdín. Xa vos dixe que vou morrer unhas cuantas veces aquí. E sabedes que cando digo ese acerto. Venga, vamos a por o terceiro. Ah, vale. Pero como dixeches antes o anticipado. Que non é fácil, Parece fácil, pero non o é. Este co tema... A ver, é que é unha mecánica nova, ainda me lía un pouco. Ah, que... Paraseche... aí non me fixo dano, menos mal. Oh, fuck. Estou a un punto de morrer. ¡Wow! No, no me combines eso, tío. Oh my god. Bueno, a ver. Eu creo que... Non, a ver, non podo dicir nada porque eu... A ver, agora estaba a punto de decir. Eu creo que con 3 ou 4 tries máis o venzo. Ou poida que antes, incluso. O problema é que isto é como a vida que teña. Podo ter a vida inteira e no momento que recibo un ataque igual me descontrolo, me descentro e me mata. Vamos alá, vamos. Vale, ese dano que me acabo de comer se de man. Este tamén. Este tamén. Xa, este trai xa nada, Este trai xa nada, porque me comín demasiado dano ao principio da partida. ¡Ay! ¡Qué pouco lle quedou! ¡Fuck! Pero bueno, o que vos dixen, 3 tries como moito. O sea, quédame... O sea, levo creo que 4 ou 5 tries. Pero eu creo que... Está aí, xa está. Xa está a punto. Está a punto. Está a punto. A verdade que a dificultade que ten o xogo... O sea, dentro de... Sendo moi difícil a dificultad que lle puxe. Bueno, sei se era fácil, normal, difícil. Pero bueno, o caso é que a difícil é fácil para ser difícil. Como dicía aí brasileiro, igual despois desbloqueas moi difícil. Merda, tío. Querer facelo rápido, me cago en Buda. É que hai veces co láser non che fai daño. É o que me fai gracia. Ui, que mal calculado aí. Que mal calculado. Nah, aquí xoguei moi mal. Esquivei moi mal. Neste try esquivei moi mal. Moi mal.
Se teño estes errores, obviamente que vou gastar moitos tries. Por eso vos dicía antes, non quero falar anticipado porque vou gastar moitos tries por gilipollas. Por gilipollas. Sí, porque ao facelo rápido non me estou centrando donde me... A ver, isto tamén non hai que xogar para ver como se fai, porque cando lle das a F tes que elegir a dirección e se o soltas moi rápido lévache ao primeiro sitio que está apuntando e lévache a un láser. Ese é o problema. Ves, aí tardei moito. Aí cagueina. Pero está a punto, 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 está a punto. Está a punto, está a punto, está a punto. ¡Corre! Anticipado. Pois non foi anticipado porque eu polo menos xa o vin tarde. Eu vino tarde. Así que non foi anticipado. Oh! Como é a última? Illa Cinzas. Aquí non temos ningunha mellora. Ollo. É verdad que hai unha illa que ten dúas melloras. Non ten ningunha parte da nave. O sea, ten un núcleo obviamente. Solo ten dúas habilidades. Ten 0 habilidades. O sea, eu creo que esta illa ten pinta de que é pequena. Vai ser o boss final é punto. Porque ten pinta. Bueno, aquí. Ah, mira, claro, son as 5 illas. Origen da besta. É que me dá a sensación de que esta illa vai ter o boss final e pouco máis. Porque, a ver, pensade que levou 11 horas de xogo. Ah, as bestas parece que nos están contando aquí neste cadro que unha das grandes bestas poseu o reloxeiro e poida que este fixera que se separasen as illas. O sea que aquí van contar o lore do xogo. O recolector. Espera, hai algo aquí arriba. Non era. Ico, encontreite. E xusto a tempo, xusto estaba comentándolle ao teu amigo o bo guerreiro que son. Démonos presa, conectemos esta illa. Bueno. Hostia, xa está aquí o núcleo. Bueno, este é demasiado sencillo. E non guardei partida. E igual debería haber guardado partida, porque agora xa me estou vendo peor. Este é demasiado sencillo. Se o último imán era tan fácil de encontrar, por que non o entregou nadie? Da igual, ahora non é o momento de preocuparse por eso. Activa o ico. Se ir para atrás e guardar. Vais a liar pardo despois desto, me dá a mí. Ou igual se separan outra vez, É o típico de moitos destas historias que se separa todo e tens que volver a xuntar. E así obliganche a ter que reexplorar todo outra vez. Pan comido. Pois supoño que xa acabamos. Un final algo sos. Quero dicir, loitas contra montóns de bestas solo para chegar hasta aquí e logo este imán é tan fácil.
Que parvo, pensaba que teríamos que derrotar as 3 grandes bestas antes de conectar esta última illa, sabes? Os falaches se adiantado. Vale. Vale, desactivan o núcleo automáticamente, ¿verdad? Sabíao. As 3 grandes bestas intentan destruir o imán para separar esta illa de novo. Ico, que che parece si das a volta para... Parece si das a volta pola illa e intentas apagar estas cousas. Nos nos quedaremos a protexer o imán. Non ves que estou ocupado intentando salvar, chico? Busca esas bestas mentres intento defender o imán. Bueno, si non estás facendo unha merda, mamón. Non sei por que me salen interrogacións. O sea, exclamacións, quero dicir. Podo facer algo aquí? Non. Esperad un momento. Que non acabo de entender o que pasa aí, pero bueno. Eu que sei... A ver, por aquí non podía facer... É que non podo facer nada, non podo avanzar nesta illa, entendo. Bueno, ahora casillas están unidas. Sí que puedo ganar la partida, by the way. Había una que estaba ao lado dun safe. Que era este. Prefiero ganar a partida antes de nada, porque non me fío. O dos portais é un coñazo o sistema que teñen, Solo podes ir en horizontal, non podes avanzar de outra maneira. En serio, non se pode avanzar por aquí. É que non hai camiño posible nesta illa. Vale, entonces hai que ir polos camiños que unen a esta illa. Vale, pues terei que ir por ali. Pasa que antes de nada quero facer a one thing. Ahora están todas las sillas aquí. Vale. Ai, que xa teño todas as habilidades, coño. Ou equivócome? No, xa as teño todas. Claro, claro, vedes. É o que vos dicía outro día. Se o teletransportador da nave se considera unha habilidade, xa non me quedan máis. Pois... correcto. O sea, considérase unha habilidade isto. E bueno, a arma da nave igual. Vaya decepción. A verdade que son moi poucas habilidades. A ver, o xogo é bastante corto. Entonces entendo que en parte non sean demasiadas habilidades. Vou aumentar o daño da espada. E creo que non me vai dar para mellorar outra. Vou mellorar a flecha. O sea, potencia da espada 11, potencia das comunidades 16, potencia das flechas 7, cantidad de flechas 16. 80%, o sea, parece, bueno, non sei se agora o 80 foi por comprar as melloras ou por que foi, pero pareceu, non?
Vale, pola illa esta podo avanzar hasta aí. Vale. Deixen a illa correcta. Pasa que... Esperad un momento. Vou facer esta pirolada outra vez. Al final a illa que colla da igual, porque me pode teletransportar a calquer lado. Vale. Burato. Vale. Teño que seguir reto por aquí. E se supón que ten que haber ahora un burato que antes non había. Guarida do demonio destripador. Menudo nome, oístes. Eu creo que agora van ser logo 3 bosses, pode ser. E despois que o signifiquen. Ou, non sei, é que xa non sei. Non sei que máis pensar. O Nosk. Buah. Imaginas que houbera unha especie de Nosk. Buah. Está cerrado. Cago en Buda. Necesito o sello do rei. Te jode. Cago en Buda. Vale, podo facer isto, joder. Ou non, non podo. No. Ah, putas. Xa sei que teño, home, xa sei. Xa sei que teño, home, xa sei que teño. Pero non me esperaba atopar unha porta así que che chapase a cale canto, sabes? Non me esperaba. A verdade é que non me esperaba. Pero me dá que vai haber moitos enfrentamentos novos, O sea, nesa illa creo que vai haber mínimo 3 enfrentamentos. Leva a pensar, son 3 grandes bestas. E despois non sei se farán algo máis xeral. Pois, debullador. Oh, non podo ir por aquí tampouco. Me cago en Buda. Terei que probar abaixo de todo primeiro. Boss debullador. Se non insulta non queda tranquilo. Vale, vamos alá. Podredumbre olvidada. Vale. Vamos a ver. Feudo do golem óseo. Isto é novo. Este inimigo é novo tamén. Ao final danoume, o hijo de... Hai máis. Ui, un safe. Un safe. Por que habrá un safe aquí? Pois para que me poida curar da bancada que acabo de fazer. Básicamente. Vale. Joder. Hostia. Vale. Toma.
nada secreto por aquí. Uy, uy, uy. Mancada, manoloide. No me gusta esto. Pero antes quiero ir por aquí. Uy, aquí van a aparecer enemigos. Estaba claro. Merda, suma soca. Ah, que non fan daño por contacto, pareceu. Joder. Casi morro, tío. Nah, esto non se acerca ao camiño do dolor, Pero bueno, para min sí. Para min pode ser. Vou morrer aquí, de feito. Anticipade o F, porque aquí vou morrer. F anticipado. Qué manco. F plataforma. Merda, tío. Cago en Buda, que me pongo nervioso. ¡No! É que estou a un golpe de morrer, entonces non quero... Nah, como sempre, calculo mal o salto. O sea, teñolle que dar primeiro a flecha e despois o salto. Sempre fago ao revés. Aí está. Bien. Bueno, ahora igual morro tamén, pero xa non vai ser aí. Vai joder máis porque vou ter que repetir. Madre mía. ¡Ay, qué morro! ¡No! Casi me mata ese bicho, tío. Es que esto a un toque, tío. Cago en bola. Merda. Un bichos novos, ainda aburreo. Estaba claro. Mira que os ataques eran simples, No pasa nada. Son mancos, tío. Non hai máis. Non sei, é que... Madre mía. Vamos a avanzar por donde teño que avanzar, punto. Vale, acabame de comer dano por usar la pausa en un peor momento, tío.
10 de daño, onde vas? En vez de ignorarlo e baixar dunha vez. Ah. Mira que era fácil, pero antes como iba con un de vida, iba cagado. Entonces como iba cagado... Hostia, hostia. Vamos a ver. Vale. Vale, Manolo. Es que cómo puedo ser tan malo, por favor. Acerqueime tanto e comino por manco, tío. Es que son manco, tío. What the fuck, tío. What the fuck. O difícil sería coger algo debaixo para coller. Que a mellor hai, non é? Pero non vía nada. E que vai haber aquí un boss ao final antes de poder guardar outra vez. Xa estou vendo. Bueno, no, vai estar aquí ahora para abrir a porta. Vale. Entonces puedo facer esto. Vale. Si xa me olvidaba. Ahora aquí sí que vai haber un boss. Ou no. Muchos bichos de estos. A ver, a habilidad esta da flecha está moi rota. Merda. Me pone nervioso este bicho con tanta flecha e tanta hostia. Merda. Mira que é fácil de esquivar neste xogo, pero eu puñome nervioso. Eu puñome nervioso de tomar polo cu. Camiño do dolor light. Bueno, que está aquí a grieta. No sé si aquí habrá algo. Bueno, voy a usar esto, en serio. Oh my god. Pulsar moitos botóns á vez, Pulsar moitos botóns á vez. Vale. Aumenta a velocidade de disparo, xerros pequenos explotan ao tocalos, cartos. A velocidade de disparo sigo dicindo que me parece a cousa máis inútil que ten o xogo. Pero vou vos deixar a vos que lixades a mierda que vou coller. Porque xa me asuda moito. Ainda que esta parece má peor das tres, ahora mismo. Deixo vos elixir. O primeiro que diga unha opción xa a collo. Claro, é que os xarróns non sirve para nada, é a peor das tres. Porque esa ni a dos grandes. Os grandes tamén é como se fose un enemigo. Pero é que son cousas inútiles que lle meteron como de relleno, porque non sirve para nada. Ahora imagínate que no boss final hai xarróns pequenos. As risas estarían aseguradas polo que acabo de decir. Pero dudo. Pero bueno, non sei. Te imagínate que diste, mira porque puxaron a habilidade tonta esa. E mellor é por eso. Te imaginaste.
A ver, decídeme unha, calquera, que me diga alguén unha mellora e collo, veña. Xarróns 100%. Collo xarrón logo, estás dicindo que collo dos xarróns? Vale, pois collemos xarrón, veña, ala. Habilidade inútil escollida. Vale, vamos a ver. Esto sigue para baixo. Se me como dano aí. De un solo ataque, golazo. Enemigos. O sea, versión chetada do... Esto es un miniboss, Esto cuenta como miniboss. Esto cuenta como miniboss, no me jodas. Madre que pareu, tío. Casi me mata porque me cagué. Me quita los xarróns. Pero estes son os xarróns. Non son estes os xarróns que fan explosión. Non entendo nada. Ou non entendo que xarróns falan se non son estes. Sinceramente, ahora sí que quedei confundidísimo. Voy a ir a guardar porque necesito curarme. Dios, este ataque a punto. Además que me recuerda a Link. Link Super Smash Bros. Vale. Ah, mira, había un safe aquí. Vaya. Pasoume isto en máis dunha ocasión, de dar a volta para ir guardar e por resulta que teño o safe enfrente. Así de cagao, Así de cagao son. Ah, aquí sí que hai un boss. Unha das tres grandes bestas, porque ali no fondo se ve un pirolón, así de claro. Se vende un pirolón ahí. Se vende un pirolón. Bueno, F anticipado. Ou F... como é? F primerizo. Taca careta. Golem óseo. A que me sona ese nombre? Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Esta pedra puedo destruir, ¿no? ¿Va a estar esta pedra todo el tiempo ahí? Uy, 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 los pinchos. Ah, que crecen. Me cago en Buda. Oh my god. Aquí ningún spameo me salva, Una araña, qué bien. Mierda. ¡Mierda! ¡No me dejes! Cagueina, tío. Cagueina, puxenme cagado ao final, tío. Podía ser o primeiro boss que pasaba primeiro e quedou a unha flecha,
Menuda cagada total, tío. Qué cagada, tío. Esto sí que fue una cagada. Pero bueno. E foi por non lle facer dano ao principio, Merda, xa me puxe nervioso, man. Ese sempre me vai a dar, non pasa nada. ¡Oh! ¡Nella esquivar! ¡Me jodas, oh! Está morto, está morto, está morto, está morto. E agora morro. Ni me acerco a él. Imaginaste que morrera con esa pulga. Espera que repetir. A ver, tampouco era para tanto, xa viste. Pasei no canto, a segunda, a terceira, xa non sei. A segunda, non? Si, este foi easy. Pero ten en conta que antes de enfrentarme a él, antes comprei a mellora da arma, é que se nota moito, Eu creo que a dificultad no xogo este está en si non melloras nada, que eu sei que hai xente que fará eso seguro. É dicir, xente que pasa o xogo sin coller ninguna mellora, adrede. En plan, non compra ni melloras de daño, ni de munición, nada. Vai todo capao, para que o xogo lle supoña un reto. Eu creo que está aí o rollo. Hostia, que este vai ser o Hollow Knight. Isto é referencia, Hollow Knight. Referencia. Isto é para desactivar unha dos láseres. Efectivamente. Directamente unha fora. E os outros están pasmando en vez de... Ah, mira ti. A terceira. Abre a porta ca terceira. O sea, pa o terceiro boss, me refiero. Ah, mira, que está xusto aquí. Non ves que estou ocupado intentando salvarte? Buscas este. O que me fai gracia é o hijo de puta este, tío. O outro está atacando para que o imán non o rompan e o outro aí pasmando, o moi subnormal. Vale. Está claro que terei que ir por aquí. Aquí hay un camino para arriba, que igual ahí puedo abrir algo. Puede ser. O no, no sé. ¿Habrá algo aquí? ¿Hay algo aquí para...? Hostia. Ya no me acordaba de este bicho. Ya no me acordaba de ese bicho. Olvidéme por completo de que facía a merda esa... Hostia, unha habilidade de gratis. Aumentar a velocidade de disparo ou aumentar a velocidade de disparo ou cartos. É verdad que aí é o que dixo antes Thrummaster, que sí que pode ser que nos enfrentamentos contra bosses, cando hai tanto espacio por recorrer, a velocidade de disparo pode supoñer unha diferencia grande. Pero bueno, sobre todo para apurar. Nesos momentos que che queda nada de vida e queres apurar. Entonces, bueno, vamos a escoller esto. Bueno, non sei se isto me leva a un sitio novo. Eu creo que non, porque me leva a un sitio que xa explorei. Efectivamente.
Entonces, por aquí creo que non teño que ir a nada. Está tronando. Hostia, o cangrexo fixo me dano. Me cago na madre que o pareu. Toma. E ao final este tamén. Bueno, nunca pidas eso porque a mellor despois caeche algo peor. Pero bueno, entendo o que quere decir. Aquí que é unha mierdecilla o outro día, pero estuvo refrescou máis entre onte e hoxe, que sí que refrescou bastante a temperatura aquí. Está nublado hoxe e agradecese. Pero outro día houbo 4 orballos de merda, pero a temperatura non afloxou un carallo, a pesar de que choveu. Pero bueno, eran mexadas. Realmente chover a pouco. Merda, ataquei po lado que non era. Vale, aquí vemos a Illa Unida. Entonces vemos un camiño novo. Feudo da Alimoña. Hostia, parece que está en galego. Hostia, o láser, tú. Hostia, o enemigo do láser, tú. Xa me espero calquer cousa nesta zona. Vale. Faime daño por contacto. Serei manco, tío. Oh my god. Non me fío. Non me fío eu das pedras esas. Vou morrer. Hombre! Hostia, o subnormal este. Goba, hola. Facía tempo que non me encontraba con outra criatura. Ahora traballo como axudante da Limoña e unha das 3 grandes bestas. O sea, deixou o outro por... Vale, ten sentido. Sei que non teñen moi boa reputación fora da Illa das Cinzas. Para hai que intentar poñerse no seu lugar. O único que queren é convertirse nos líderes supremos do universo e acabar con todo aquel que intente impedirlo. Non crees que ti farías o mismo? Teño unha idea. O mellor ti tamén poderías traballar para a Limoña. Será super divertido. Veña, Ico, sígueme. Bueno, non me fío eu deste home ou deste bicho ou do que sea, pero bueno. Oh, mira. A nosa primeira tarea de hoxe é abrir esta porta. Abrir portas é sin duda unha das miñas tarefas favoritas. Nunca sabes o que che espera ao outro lado. Bueno, eu sí que o sei o que me espera, porque abrir esta porta é a parte das miñas tareas diarias. Pero para ti é todo un misterio. Que envidia. En fin. Vale, aquí agora poñen os pinchos. Vale, aquí sí que o dificultaron un pouco. Para dicir, mira, ahora se usas esta habilidad vai che costar caro. ¡Ah! Miguel, Miguel. Hostia, como baixou de golpe. Vale. Os enemigos xeneran unha explosión enorme ao ser eliminados. Xa vimos que neste xogo o da explosión é algo metafórico. Porque explosión chámalle disparar flechas cara a dous lados, a explosión mellorada para 4 lados, e esta supoño que será pois para 8. Voulle dar igual. Ala, como os pinchos, non pasa nada, xa me curarei. Hombre, falla efecto aquí,
pasa que teño que calcular ben igual. Bueno. Regular. Está claro que vou morrer. Estaba clarísimo. Estaba clarísimo. Sonan como cando morro. Ah. Sí, a verdade que sí. Cajo na pedra da virgen. Vale. Merda. ¿Por qué son tan manco? Joder, que son manquísimos, tío. Son muy malos, tío. Reconozco que ellos son malos, Vale. O máis fai me dano a merda do moco negro ese. O boss? No, enemigos. Que me fixo dano. Hostia, que me fixo dano. Ah, explotaban aí os bichos ao morrer, pero non me acabo de enterar o que pasaba, Bueno, vou pasar do bicho. Vou pasar do bicho. Porque... Ui, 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 ui. Vale. Isto sí que é como o camiño do dolor light. O de antes no, pero isto sí, Isto empeza a selo, Isto empeza a selo, Ala, irei para a dereita un momento e cae unha puta merda. Cada vez pode ser menos light, sí. E despisto un momento como unha hostia. No. No. Oh my god. Vale. Ah, bueno, aquí xa non hai enemigos. Sí, porque antes pude usar las flechas, pero... Bueno, creo que se me acabara. ¡Manuel! ¡Ay, mi ma, qué manco, tío! Doy yo a R. Sin querer. Oh my god. Oh my god, ese berro, tío. Es pa' clip. Pa' hacer de clip. É que me parto eu solo, tío. Parto meu solo, tío. Parto meu solo, tío. Oh my god. Vale, no Hollow Knight alguén ten, creo que unha filia cos pinchos. Pero neste xogo empezo a pensar que alguén ten unha filia cos láseres. Non sei se vos pensades o mesmo. Eu penso que alguén ten filia cos láseres. Porque empeza a haber demasiados. Au. Vale, que hai chan e non o sabía. Vale. Hostia, que no esperaba que disparara tan rápido. La verdad que sí, cada vez ponse menos lights. Enemigos.
enemigos. El bicho clic, vaya do carallo. É que ese clip xa é para subir ás redes sociales. Vale, está aquí a porta, vale. Ah, mira o outro, xa está ao outro lado, cabrón. Fixo trampas. Ala, ben visto. Eu sempre uso a miña chave de compañía para cruzar, pero esas palancas tamén sirve. Vamos, Chico, todavía aínda temos moito traballo por diante. Sí, a verdade é que representase ben con ese. Vale, entiendo. Ahora sí que teño que usar as platas. Bueno, non teño por qué. Non teño por qué. Non teño por qué. Problem, office. Isto que son os mini bichos de... Vale. E son nerfeados, son a versión mini. Bueno, pensé que me iba a aparecer aquí bichos. Hostia, 22 de daño. Hostia, teñen bastante vida os bichos minis esto, ¿no? Mira, xa teño máis de 1000 moedas outra vez. Canta vida terán? Vale. Se resisten... O sea, teñen máis de 33 de vida, Teñen máis de 33. Aí está outra vez o cabrón este. Hasta creo que ten máis vida a mellor o bicho pequeno que ahora. Ahora. Para mí é moi safe, a merda da habilidade esta. Oh no, parece que a entrada aos aposentos da limoña está hasta arriba de Hollín. Pero non pasa nada, limpar o Hollín da limoña é unha das miñas tareas diarias. Cando limpies o Hollín podes abrir esta porta. Cando has limpado. Da igual, non se diga. Pensei que me iba a aparecer un bicho. E hai unha cousa negra extraña. Ali, volvín a ver unha cousa negra extraña. Será porque se pode regenerar se tardas moito en destruílo? Creo que é eso. Se tardas moito en rompelo, sí, efectivamente. Efectivamente. O sea, teño que destruílo. ¿Cómo? Teño que hacer máis rápido. Aí está. Vale, xa estamos cos láseres dos cojones. Pois igual che bota fora. Ou che clipea ou che bota fora, non sei. Supoño que simplemente a mellor non se che regenera, pero da igual, regeneran os outros. Non sei. Que fago aquí? Ah, hostia, que se regenera.
Mira, aí está a resposta. Creo que non se rexenera directamente. Vale. Por eso digo, non se rexenera. Me fío do bicho do láser, tío. Ai, me cago en Buda. Xa me está. Esperad un momento, esperad un momento. Tenía que decir que se me olvidó por completo ahora que... Porque estos días, a partir das 9, teño que ir facer unhas tareas. Ala vai que recibo dano outra vez. Xa me olvidaba ahora, xa me olvidaba ahora. Aparte que non me daba conta de que xa pasa das 9. Vale, vamos a avanzar un pouco máis. Vale, agora teño que subir, polo que vexo, non? Parece. Oh my god. Bueno, en realidad non debía ser difícil facendo isto. Vale. Bichos? No. Aquí hai outro camiño que leva ao mismo. Eu creo que o que non se deron conta é que a habilidade esta está rota. Tamén pode ser que haxa xente que non consiga certas habilidades. Porque esta habilidade non sei se é de esas... Al final hai xogos nos que os Metroidvania xa sabedes que hai habilidades que son opcionales. Podes creer que xa casi estamos na garida da Alimoña. Que guai, teño moitas ganas de presentaros. Sígueme. Bueno, pois vai quedar por seguinte día. Sentindo moito, a verdade que eu tiña ganas de seguir. Non vou mentir, sobre todo porque agora estou cerca do final do xogo. Está claro que agora pouco queda. Xa vedes que o xogo pon 84% completado. Non sei se vai o rollo co tema das habilidades, pero está claro que queda pouco de xogo. Agora mismo o que é a historia principal está claro que é vencer as dúas bestias que me quedan, as dúas grandes bestas, e despois non sei se habrá algo máis, en plan, se despois de vencer as tres terás que enfrentarte as tres a vez, imaginaste, ou facer algo que sea en plan varios bosses a vez, ou non sei, estou me esperando que ao final vai haber algo gordo, que ainda que sea pasar vai ser jodido. Eu estou esperando xa. A mellor é decepción, pode ser, non o sei. Pero, buf, eu temo... A mellor pasa como con Metroid Dread, temos un stream de 3 horas solo cos bosses, solo con un boss. Ou co Hollow Knight, que a mellor pues, fan falta varios, vai días a ver. Que a mellor teño que farmear e tal, para mellorar o daño, vai ti a saber. Pero bueno, eso vai quedar para o próximo stream. E nada, gracias por ver este stream e vémonos no próximo. Hasta logo, chao.